Ola a todos, moitas gracias pola vosa presencia aquí. Espero que as miñas reflexións vos aporten polo menos un chisco do coñecemento que quizáis andades a percurar. Eu asumo que se estades aquí é porque a saúde da lingua galega está entre as vosas preocupacións, como é o meu caso, por exemplo. Gustaríame empezar con algunhas reflexións sobre a lingua. Dentro os que estades aquí, os que están a ver isto en diferido, gustaríame saber, pero isto son reflexións internas todas, gustaríame saber quen entende galego pero non consume contido en galego acotío. E por qué? Hai que pensalo eso. Tamén gustaríame saber quen entende galego e considera que o galego non é a súa lingua. Cousa non vai comigo, ou non é... Iso por que é? É porque igual non é a vosa lingua nai, é porque, non sei, porque non son galegos, ou porque non falan galego normativo, ou pola contra, porque o galego que falan non ten raíz nas aldeas, porque isto a min pareceme cousas moi interesantes. Pero tamén, pola contra, gustaríame saber daqueles que eu asumo que será a maioría aquí, que considerades que o galego, por suposto, que é a vosa lingua, gustaríame saber se algunha vez, bueno, isto interno, que ninguén me vai alzando as mans, isto é todo privado, se algunha vez xulgastes xente que amosa un claro interese polo galego, pero considerastes, ai, o galego é meu, pero non é teu, ou é galego, o galego é máis meu que teu. Isto, se ten pasado, habería que mirar por qué. Dende a miña humilde perspectiva, eu considero que o galego é de todos nós, galegos ou non, lingua nai ou non, co rexistro do galego que teñamos, é de todos nós porque xa estamos a amosar un interese especial, non só por estarmos aquí nesta xuntanza para de ideas do futuro do galego, senón simplemente tamén por estarmos a consumir contido en galego, que é fundamental. O galego precisa de toda a axuda que poida ter, vou vos dicir por qué, pero, primeiro que nada, vou vos deixar en suspense e vou falarvos un poquinho de min, de quen son eu. Pois eu son originaria, bueno, eu son unha galega de adopción que vivín desde que nacín na Galicia en Xebre, onde sempre se fala galego, ou se falaba galego cando eu vivía aló, e o castelán era unha excepción. Isto, algún se preguntará, pero onde anda iso? É como o Santo Grial, igual. Vale, pois isto é Cervantes, que, velaí, está o noso escudo, Cervantes, que está demarcado na comarca máis fermosa do país, que é a comarca dos Ancares Lugueses. Teño que dicir que eu estou moi orgullosa dos Ancares, de ser dos Ancares, e da educación que recibín alí, que foi en galego. Isto é moi importante. Eu estou moi orgullosa do galego. Creo que é moi importante salientalo, porque parece ser que hai moita xente que emprega galego acotío, é a súa lingua, pero considera, por algún motivo, que é unha lingua de segunda ou de terceira. Vale, o sea, que isto é unha cousa. Entón, claro, moitos aquí saberedes, igual en diferido non tanto, así que hai que falalo un pouco, que o galego estivo reprimido durante varios séculos, ata aí ben pouco. Incluso hai xente que opina que o galego segue a estar oprimido hoxe en día. O meu pensar é que o galego, máis que oprimido externamente, está reprimido internamente por algunha xente que libremente podería crear contido en galego, podería consumir contido en galego, podería facer ambas as dúas cousas, pero libremente tamén, por calquero motivo, decide non facelo. Entón, isto é moi curioso. Hai demasiada xente, creo eu, que considera que o galego non é digno,
que non é unha lingua de cultura, eu, no meu colexio de Cervantes, aprendín que o galego é lingua de cultura. E aínda hoxe estou totalmente de aquilo con aquilo. Estou totalmente de acordo con aquilo. Agora sí, falemos do transmedia e vexamos que implicación ten en todo isto e por que son tan pesada con crear contido en galego e consumir contido en galego. O primeiro, tiñamos medios como os xornais, a televisión, a radio, e tamén os libros, a música, o cine, aí estaban. Despois chegou o crossmedia, que é basicamente a replicación do mesmo contido en distintos medios. Por exemplo, un lee un libro e despois vai ao cine a ver a película baseada nel. Vale? Crossmedia. Despois, a cousa evolucionou cara ao transmedia, que eran varios medios contando anacos distintos da mesma historia, de xeito que para ter todo o global de historia, un necesitaba experimentar todos eses diversos medios. Entón, un exemplo moi notable disto, por se é un pouco complicado, bueno, aí está o esquema, bello mundo é, pois bueno, sí, crossmedia, novo mundo, é transmedia. Pero un exemplo disto é, bueno, como ten moitos fans, igual estades, é o universo cinemático de Marvel, que ten series, ten películas, ten videoxogos, parques de atraccións, ten de todo que un poda pensar. Vale? Todos estes medios contan historias que están interconectadas entre sí e son interdependentes. De xeito que, para coñecer toda a metatrama global, poñer todas as pezas xuntas, un necesita experimentar este universo nas súas distintas vertentes, nos distintos medios. Vale. Agora ben, se mencionei os videoxogos como dentro do universo Marvel, así un pouco de pasada, pero sí, os videoxogos tamén poden ser transmedia. Por que os separei no título da charla? Foi unha separación artificial totalmente. Porque os videoxogos perfectamente poden ser transmedia, pero non só iso, non é que poidan ser transmedia, é que teñen pasado de seren un medio aí de segunda, aí como medio mal, a seren a punta de lanza do transmedia. E isto é por dúas razóns principais. A primeira é intelectual, que é que os videoxogos teñen acadado un nivel tal que a actividade mental que alguén que estea a xogar un videoxogo, que ten que, esa actividade mental que a persoa ten que desenvolver é maior que para ler un libro, por exemplo, que sempre dá caché, como, ai, sí, estou a facer unha cousa que é moi, moi sesuda. Esa é unha cousa. A outra cousa é, pois como sempre, económica. É que resulta que os videoxogos son o medio que máis cartos fai. Nos últimos 8 anos, para que vos fagades unha idea, os videoxogos fixeron máis cartos que a música e o cine xuntos. Así que isto que quere dicir que sempre que falemos do transmedia hai que ter presente os videoxogos, porque xa vedes, non? Pois, entón, eu dixera que a característica máis salientable dos transmedias é a multiplicidade de medios, pero hai outras tres características que son moi esenciais e fundamentais. E imos ver por qué. O transmedia serve para contar historias, basicamente. Todo este contido do que teño falado, que estou insistindo, son historias a fin de o cabo. Pero é que as historias son chevos ben importantes, porque son as portadoras da cultura e da identidade dos povos. Como se transmitían principalmente as historias en galego ata hai unhas décadas? Pola tradición oral. Despois sí, despois chegaron os medios tradicionais lineares e, bueno, pasaron a substituir en parte a tradición oral como portadoras da cultura, non tanto de identidade, pero agora o que está a pasar en todas as linguas, non só en galego menos, é que o transmedia está a suplir a tradición oral como nunca, vamos, como en dexamais puideron facer os medios tradicionais. E por qué? Porque o transmedia, a tradición oral,
comparten tres características moi interesantes que nos resultan moi atractivas, que son a interactividade, que a xente poda participar e ofrecer o seu input, a inmersión, que a narración envolvente, non é, bueno, estou vendo unha cousa e, bueno, xa, hasta logo, non. E o xogo, a posibilidade de xogar. Os humanos gustanos moito xogar. Entón, por iso, o transmedia basicamente está arrasando. Claro, isto ten unha cousa importante, unha conclusión importante, que é que o galego e calquera lingua que queira sobrevivir como lingua viva debería ser capaz de choutar do crossmedia e os medios tradicionais coas súas limitacións o transmedia, sen esquecer os videoxogos, por suposto. Isto plantea unha serie de problemas. Que o problema principal é que o contido transmedia en galego escasea un pouco. De aí o título da charla, que foi do galego no transmedia e os videoxogos, claro. Iso digo eu, que foi del, que pasou. Pois, claro, se o meirande transmisor da cultura que é o transmedia non ten contido dabondo en galego, pois estamos aí en risco de que o galego poida perecer como lingua viva. Isto é un drama. Pero, a ver, non pasa só co galego. O galego e calquera lingua, bueno, están sendo asolagados, ou calquera lingua que non sexa, imos dicir, o inglés, están sendo asolagados por outras culturas que crean e consumen máis contido transmedia. E claro, e que podemos facer fronte a isto? Porque, claro, así que, cales poderían ser as solucións? Pois, a ver, sabemos que o volume de consumidores de contidos en galego importa. Tamén deberíamos saber que non nos debería importar quen son os consumidores dese contido. A nos o que nos importa é chegar a esa masa crítica que pode facer que o galego sexa visible e que cobre importancia cara a novos proxectos. Que xa o comentou alguén antes para o cine, todas estas cousas, para poder convencer, sí, isto hai que poderlo facer en galego, vale? Pois, claro, hai que rexeitar o concepto, por exemplo, de non ser galego dabondo para ser un baluarte da cultura de lingua galega. Que máis nos dá? Quen consuma, vale? Como en todas as linguas, é o que digo sempre, o galego falante non nace, faise. Un non nace falando galego, un aprende a falar a galego. Claro, cando ti vas facer o exame oficial, isto é moi bo comparar o que pasa con outros idiomas, cando ti vas facer o exame oficial de inglés, dependendo en que institucións, máis che vale estar preparado, por exemplo, para na prova do listening, para escoitar inglés de viveiro, por exemplo, porque ben cho poden poñer. Isto é verdadeiro, isto é un feito. Entón, claro, así claro que pode dicir, por exemplo, o inglés que ten non sei cantos millóns de falantes en todo o mundo. Se calquera que xa fai un pouco de esforzo, o meten, inclúeno, no grupo de prestixio que é poder dicir, ei, que eu falo inglés. Pois, no meu pensar, eu creo que o galego debería facer o mesmo, tamén. Hai que invitar a outra xente a que se una a nos na tarefa de espallar o galego e que non recaia únicamente, tampouco, nos galegofalantes cotiáns, que igual algúns deles teñen outras cousas que facer, non che sei, pero igual. En definitivo, o que quero dicir é que non ten que ser necesario ser descendente directo de Martín Kodax, vale, para manter a saúde da lingua galega. Porque eso é unha barreira un poquinho alta de entrada, eh? Así que hai que conseguir que o contido transmedia en galego chegue tamén a aquela xente que normalmente non o consumiría. Pois hai moitas formas de facer isto. Por exemplo, no medio audiovisual, poñer subtítulos en galego a contidos creados en outros idiomas. E bidireccional, poñer subtítulos en outros idiomas no contido creado en galego, para aumentar a oferta existente en galego. Vale. Entón, canta máis demanda haxa arredor do galego, e, por exemplo, subtitulando material noutros idiomas, aumentamos esa oferta,
Pois claro, canto máis demanda haxa alrededor do galego e máis contido disponible na nosa lingua haxa, máis posibilidades de chegar a esa masa crítica que estamos a buscar. No meu colexo, o Colexo Cervantes, os nenos de cuarto de EXB fixemos un mural que todos os nenos despois tiñan que ver en todos os días, durante moitos anos, cada vez que iban a clase, que dicía o galego ha de vivir porque nos estamos aquí. Ese mural xa non existe, xa se borrou, pero nunca esquecín a súa mensaxe. Creo que paga a pena recuperala. Deberíamos facer que ese nos sexa moito máis grande, vale? Así que eu diría que os que tedes interese no galego, pero aínda considerades que non vos atrevedes a dicir que a lingua é vosa, pois sí que podes dicir que a lingua é vosa. E creo que o traballo dos que consideramos que a lingua galega é nosa é axudalos a que sexa así. De seguro que con ese nos tan grande chegará o galego a vivir mil primaveras máis. Moitas gracias.